Solución non hai. Tamén é certo que as enchentas, e digo que non se me malinterprete, desgraciadamente cada vez son máis infrecuentes, non? Antes era moi habitual o desbordamento do río, cada vez desgraciadamente chove menos, os cauces hídricos levan menos auga. E, polo tanto, estamos observando no tempo que cada vez as enchentas son máis espaciadas. Si é certo que cando se producen, pois asolaga unha parte importante da beira do río, pero aínda así non hai que, nestes momentos, non hai que mencionar ningún dano, bueno, afortunadamente humano ningún, e material tampouco, é dicir, chega como moito, pois, a beira de algunha vivenda, non a chega a solagar, son as zoas máis próximas á beira do río, pero, repito, son fenómenos moi espaciados no tempo, cada vez máis infrecuentes, e a verdade é que o único, digamos, problema que xereran puntualmente, pois é unha vez baixa o nivel do río, pois a todas as labouras de limpeza, de desbroce, pero, salvo esa cuestión, eu creo que non é algo grave, e, polo tanto, ademais, son cuestións que, pois non se poden solucionar, porque, bueno, as enchentas depende que teña que chover moito, que as presas empecen a soltar auga, e, repito, un fenómeno moi puntual que tampouco xenera grandes problemas, máis que as certas incomodidades no momento que se produce. A ver, é un proxecto que se financia con fondos europeos, no que hai unha serie de socios do lado portugués, onde están, pois, os municipios de Valença e de Monsao, e despois, pois, do lado galego, está Salvaterra e Tui. O proxecto aínda está, nestes momentos, en proceso de execución, digamos que a materialización do mesmo está pensada para o ano 2021, que é cando teria que estar operativa, que lidera o proxecto, pois, o Concello de Salvaterra, despois tamén están as administracións, neste caso, pois, a Xunta de Galicia. A ver, o río é un dos nosos grandes atractivos turísticos. É un valor medioambiental importante, pero tamén ten un atractivo turístico, o que, obviamente, pois, sempre os concellos ribeireños, pois, tratamos, de alguna forma, de sacarlle partido. Este é un proxecto importante, toda vez que é un proxecto que vai ligado á navegabilidade do Miño, e vencellada esa navegabilidade, pois cada un dos concellos socios no proxecto, pois temos que facer unha serie de actuacións, no caso de Tui, pois a construción de dous pantaláns, e o que se procura, pois, é que atraer turismo, atraer fluxos económicos a esta zona, e o río, pois, é un elemento importante que temos que explotar, e, polo tanto, o que esperamos é que axude, se cabe todavía máis, pois a ser un polo de atracción turística, non só o río en sí, sino que, ademais, vencellado o río e nas ribeiras do mesmo e nos territorios ribeireños, pois hai unha serie de riqueza vitivinícola, agropecuaria, que, obviamente, tamén é patrimonial, que, obviamente, pois é algo que pon en valor, se cabo, lle dá un valor engadido, pois, a ese proxecto. A Eurocidade, bueno, nestes momentos, pois, é unha figura que eu creo que é fundamental, é dicir, tanto Valença como Tui foron pioneiros na creación de Eurocidade, foi a primeira Eurocidade que hubo, pois, no noso ámbito xeográfico, entre o norte de Portugal e o sur de Galicia. Está sendo unha experiencia importante porque o abeiro de Eurocidade, tanto Valença como Tui, desenvolve unha serie de actividades e de actuacións de todo tipo, cultural, deportiva. Sí que nos falta avanzar un pouco, pois, no camiño das relacións que vayan máis alá deses ámbitos, toda vez que as Eurocidades, pois, digamos que son elementos baseados máis ben na vontade política e na vontade social, lles falta certa cobertura xurídica, pois, para desenvolver outro tipo de actuacións, como pode ser o intercambio de servicios. Sí é certo que entre Valença e Tui hai servicios en Valença que son utilizados maioritariamente polos estudantes, como pode ser a piscina municipal que teñen, e despois hai outros servicios en Tui que son utilizados maioritariamente por valencianos, e sí que se produce unha regulación conxunta dos mesmos.
E o abeiro das eurocidades, que despois xa se foron implantando noutros lugares do territorio, agora temos a de Vilanova de Cerveira e Tomiño, tamén está de Salvaterra e Monsao, son un instrumento importante non só para relacións transfronteirizas, sino tamén para a propia captación de fondos europeos, para o desenvolvemento de proxectos conxuntos. Agora estamos na execución dun proxecto de partillar actividades culturales e actividades deportivas e temos unha serie de fondos para o financiamento dese tipo de actividades. E despois tamén estamos traballando en proxectos estratégicos de forma conxunto, como poden ser as sendas fluviais, é dicir, a posta en valor dos nosos recursos naturais e tamén dos nosos recursos patrimoniais, nos que, afortunadamente, tanto Valencia como Tui, pois gozamos dun elevado número de recursos patrimoniais e naturais, e os proxectos pois, sempre van ben sellados a posta en valor deses recursos. Por tanto, as sociedades que son unha oportunidade importante e eu sempre digo que son máis unha oportunidade de comezar a reconstruir outra vez esta bella Europa dende a base e dende a cidadanía. Bueno, poucos proxectos xa naceron pois na anterior etapa, non? Cando chegamos ao goberno no ano 2015, pois a etapa viuse interrompida no ano 2017 pola moción de censura, pero xa no ano 2015 puxemos en marcha, diseñamos un plan estratégico que de algún xeito contribuíse pois a cambiar Tui, non? Os proxectos pois uns van ben sellados a tempo do desenvolvemento do plan xeral de ordenación municipal, como a apertura de novos viais, de novas rúas, a humanización das mesmas, no ámbito da zona nova pois a humanización das rúas, a peonalización e polo tanto todo ese mecanismo de tratar de darlle ao noso casco urbano pois unha nova fisonomía. Estamos traballando nunha serie de proxectos ben sellados ao mesmo, tamén o noso casco histórico, onde estamos pendentes da aprobación definitiva do plan especial de protección do casco histórico, dade despois de haber implantado pois a peonalización do mesmo. Tamén estamos traballando en proxectos medioambientais, algúns, como xa dixen antes, partillados con Valencia dentro da Eurocidade, como é a creación pois da senda do Miño pois a través das beiras do río Miño. Tamén temos unha serie de proxectos de rehabilitación de edificios pois históricos no ámbito do noso conxunto urbano, é dicir, unha serie de proxectos en todos os ámbitos, sin olvidar os servicios, obviamente, que tamén pois entendemos que necesitamos pois acometer unha mellora importante dos servicios municipais. E, polo tanto, pois dentro desa globalidade de proxectos en o que diseñamos aquela estrutura, aquel libro de ruta do ano 2015 e que ora, pois, no ano 2017, pois, estamos retomando outra vez, viabilizando esos proxectos para despois, coa financiación pertinente, poder leválos a cabo. Pois, hai unha mala nova, toda vez que non podemos olvidar que Tui nestes momentos é porta de entrada do Camiño de Santiago. Recibimos preto de 90.000 peregrinos cada ano, máis o incremento importante tamén do número de turistas, e as conexións ferroviarias son un elemento importante e fundamental en xeral na cohesión do territorio e, por suposto, pois, para Tui en particular tamén o é. O peche da venta presencial, pois, obviamente, claro que nos causa un dano importante, toda vez que de alguna forma pois limita ou de alguna maneira dificulta pois o acceso dos viaxeiros a poder conseguir os billetes, aínda que teñan outros medios, non? Pero o problema de fondo non é o peche presencial da venta de billetes, sino que o problema de fondo é que a estación onde pecha, que é a estación de Guillarei, que é a estación de enlace, unha estación importante, porque é a estación de enlace de Galicia co norte de Portugal, que, por tanto, non é unha estación menor, pero que si nos preocupa é que, claro, o número de viaxeiros pois que utilizan o tren é pequeno e, ao ser pequeno, pois, obviamente, se toman este tipo de medidas. E é pequeno porque un dos grandes déficits da nosa zona é que as conexións ferroviarias levan moito tempo olvidadas. Agora o goberno portugués está finalizando o proxecto de electrificación da línea do Miño entre Sines e Valença. O goberno español está iniciando pois a electrificación no trazado español, pero obviamente esa línea necesita modernidade, necesita máis frecuencia, é dicir, necesitamos pois unha aposta clara polas conexións ferroviarias
y esa ese va a ser la única posibilidad de que nos permita que las estaciones pues, recuperen un número de usuarios necesario y, por lo tanto, dispor de todos los servicios que demandan pues, los viajeros.